Outra cousa que podo facer con Audacity é que esa música non entre así, non empece de cheo, de golpe, de socato, non? Sino que vaya progresivamente. Sitúome outra vez ao inicio, vale? Mm. E agora, mm, vedes, fixadevos como entra de golpe. O medo, Está baixa, cando pero empeza, non vai progresivamente. Pois ben, que o que fago para que vaia progresivamente ese comezo? Selecciono o audio de música, vou a efecto e agora busco aplicando atenuación e vou a aparecer progresivamente. Vedes? Agora a música vaime aparecer progresivamente. Igual que aparece progresivamente, eu quero que desapareza progresivamente tamén. Entón, volvo seleccionar, vou a efecto, outra vez aplicando atenuación, desvanecer progresivamente. E entón, se vos fixades, o pico da música está aquí no medio, pero o principio e o final é moi tenue. E así non hai grandes contrastes. Ben, en vez de dicirte ao programa que me faga unha entrada progresiva e un desvanecemento progresivo, eu podo marcar os anaquiños que eu quero, nos que quero que haxa unha entrada progresiva e un desvanecemento progresivo. Vale, entón, pois imaginade que se esta é a pista de audio, quero que a entrada progresiva que se produza só neste anaquiño. Entón, selecciono, vale? Despois vou a efecto, vale? Unha vez que estea en efecto, vou aplicando atenuación e aquí aparecer progresivamente, vale? Entón non me queda tan longo como fixen antes, porque antes tardaba moito en aparecer a música. E podo facer o mesmo co final. Marco aquí, selecciono este anaquiño e digolle, veña, efecto, aí quero que me fagas un desvanecemento. Entón, vou aquí aplicando atenuación, desvanecer progresivamente. E aí temos, vedes? Entón xa a música entra paulatinamente e desaparece tamén paulatinamente.